Novo éxito do SICTE de Barbanzarousa. 69 empresas da mancomunidade terán un ano máis este selo de calidade turística. A Mancomunidade de Barbanzarousa traballa dende hai anos para facer de Ribeira, Pobra, Rianxo e Boiro un destino turístico atractivo para os posibles visitantes. Un dos proxectos nos que se embarcou foi o Sistema Integral de Calidade en Destino, SICTED, iniciativa que contou un ano máis cunha alta participación dos negocios da comarca. No SICTED somos un caso de éxito claro, porque en comparación con calquer outro destino nacional temos xa 69 empresas en 3 anos. Isto é moito, son moitas empresas e, sobre todo, para ser un destino como este, que solamente somos 4 concellos, tampouco somos un destino cun gran volume de empresas, en cambio, sí que temos moi boa acollida, as empresas están respondendo moi ben, están moi contentas de estar neste proxecto. Agora, en xuño, fáltanos a última valoración por parte do Ministerio, xa se realizou esa mesa de calidade na que aportamos as empresas que superaron todos os trámites que había que facer. Recibiron asistencias técnicas individuais, colectivas e participaron na formación. Realizaron todos os trámites documentais e pasaron a auditoría, a evaluación, que ao final, iso é o que nos di cales son as empresas que merecen, digamos, seguir neste selo de calidade. Eso todo avaliouse, son 69 empresas polas que nos apostamos, faltanos a última ratificación do Ministerio, na que creemos que non vai haber ningún problema, porque realmente son empresas de moita calidade, e teremos os distintivos xa para que os poidan lucir todas as novas empresas este verán. Aínda que despois do período estival desenvolverase a gala oficial para darlle valor ás empresas. Firmas de diversos sectores, pero todas ben selladas ao turismo. Realmente temos tanto empresas máis tradicionais turísticas, aloxamento e restauración, como empresas de actividades que cada vez se están sumando máis a levar a cabo actuacións, sobre todo de actividades complementarias que lle dan un valor superior ao destino. E non todas son empresas privadas, xa que as oficinas de turismo dos 4 concellos contan tamén con este distintivo de calidade turística.